Onte ao ir para a cama, puxen o vídeo que gravei á mañá, porque xa o dixen máis veces, eu collo, falo e punto, como o sinto e como me sae, e podo falar errado. E efectivamente dixen unha cousa que está, non sei se é errada, mas correcta non é. Eu dixen, tes que ter unha linguaxe que poida entender o teu cerebro emocional. E isto é incorrecto porque o cerebro emocional é reactivo, non entende. E deiteime e quedei pensando, e hoxe xa acordei cunha idea espectacular. Veume á cabeza Carl Jung. Carl Jung usaba o tarot. E eu, cando comecei a ler a Risco, pensei, Risco, que foi coetáneo de Jung, moveuse nesas mesmas ideas. E, efectivamente, co tempo souben que Risco coñecía a Jung. Coñeceu todo o que el falou do inconsciente, dos arquetipos, todo. Vale, o inconsciente. O inconsciente, diríanos Jung, tes que facelo consciente. De feito, a súa frase así, que agora na busquei, porque ainda é cedo, pero xa quería dicir, ata que non fajas consciente o inconsciente, repetirás as historias e chamaráslle destino. E aquí ven a idea, el usaba o tarot, pero non para adiviñar nada. É que el dixo que o inconsciente só entende a linguaxe simbólica. O tarot, eu, por exemplo, cando comecei a ler a Risco, comprei os arcanos maiores do tarot de Marsella case como un fetiche, porque é o que usaba Vicente Risco, e a min facíame ilusión telo. E aí están, son as debuxos cheos de simbolismo. Ti colles a carta do mundo e obsérvala. E o simbolismo permitiríache explorar, non? Mentalmente. Os ditos populares, eu si que dixo no vídeo, con moita corrección, poderías debuxalos. Os ditos populares obrigante a crear unha imaxe, logo, desde aí, ti tes que explicarte cousas. En todas as culturas hai as súas formas de simbolismo. Vale? O libro tibetano dos mortos. Agora non me sale. Mandalas. Os mandalas están cheos de simbolismo. Supónse que un mandala permíteche acadar a iluminación e todo o que ti queiras. Logo, a iluminación famosa do Oriente ten que ver con facer consciente o inconsciente. Non é maxia ningunha cando estamos falando de feridas de infancia, cousas que che pasaron, que che fan reaccionar de formas que ti pois non te podes explicar. Non entendes o por que faz isto. Evitativos, porque teñen unha reacción de fuxida. E aquí veñen con non sei canta linguaxe desta clínica académica falarnos do que sería calquera señora che diría non o levan os pés. E non o levan os pés si que crea unha imaxe, crea a túa carta do tarot mental, sí, ou o teu mandala. E obrígate a pensar. A pensar sobre ti. E
despois quedei aí pensando e dixo, sería como o dito popular que che dicía calquera, eu ainda os dixo, e non che explica o que che pasa, pero colócache diante esa imaxe que te obriga a mirarte, a revisarte, e que che permitiría facer consciente ou inconsciente. Nuns épocas usouse o tarot, nunhas culturas teñen os mandalas. A linguaxe, supoño que en todas as partes, pero eu, como vivo aquí, metafórica, a metáfora en sí é algo que fomenta o pensamento crítico. Outra vez, fomentar o pensamento crítico. Pum, que bonito. Ponemos letras saindo. Pero resulta que houve un tempo ao ser humano fomentou o pensamento crítico sen ter toda esa linguaxe, sen chamarlle pensamento crítico. Dunha forma epistémica, logo, pola súa forma de vivir. A min isto pareceme superinteresante. Se perdemos todo iso, e perdémoslo na falta de socialización, demasiado tempo dedicado ao traballo, o reel, o maratón de series, todo ese ruído, unha socialización bastante disfuncional, inhumana, cultura do next, pam, pam, pam. Non, a ver se me estás sacando moitas cartas do tarot que me estás dicindo moitos ditos, ras, o fácil. Sociedade evasiva. A linguaxe clínica non é mala. A linguaxe académica non é mala. É necesaria. Unha psicóloga precisa unha linguaxe concreta para clasificar, para saber onde traballar. Pero o ser humano precisa simbolismo, precisa unha linguaxe que non clasifique. E máis, precisas non clasificarte. Precisas non fragmentarte en o que a mí me pasa é isto, é isto, é isto. E por iso actúo así. Vale, ata aí chegaches ben. Ata aí é onde tiña que chegar, por exemplo, a psicóloga. E ti, desde aí, precisas explicarte cousas. E poderías facelo desde o simbolismo, porque o ser humano leva, desde que é humano, facendo iso. E cando a señora dixo, non me levan os pés, pensar, por que non me levan os pés? E decidir se os pés teñen razón e non debo ir ali, é un medo lóxico, racional, ou os pés non me levan porque hai algo que eu ainda non entendín. Cando ti, unha persoa está contando unha cousa, porque isto, porque pode pasar isto, porque quen sabe no futuro, porque, sí, e ti lle dis, non poñas o carro diante dos bois, non lle estás dicindo, faino, e xa verás, sí? Nin lle estás dicindo, estálo facendo mal. Non estás xulgando a persoa nin clasificándoa. Estás lle dando o mandala, a carta do tarot, esa imaxe, esa que lle permite á persoa falar para sí. A mí non me gusta nada o pensamento académico. A min pareceme castrador, porque sempre hai alguén que me di non é así, porque non é a forma correcta de pensar. E digo, carallo, si, somos seres humanos complexos, temos un cerebro non sei que, supónse que nin se sabe como é, pero agora, no avance social, chegou a academia a dicirche
cal é o proceso de pensamento. Esta é unha idea moi random de pacotilla de que todo o academicismo, todo o feito de que cada disciplina decide como chegamos ás conclusións, é dicir, ese pensamento académico, como é que eu teño que facelo. Cada disciplina ten a súa maneira e ten aqueles temas que toca. O ser humano é todas as disciplinas. Logo, ás veces temos un mapa do humano fragmentado en disciplinas académicas. É así. E niso tamén paga a pena pensar. Como persoas que non estás en nada diso, tamén me parece liberdade tocar todas as disciplinas se me dá a gana. Cando en Galicia todo é filolóxico, eu agora che quero dicir que a señora que di non me levan os pés está plantexando algo que ten que ver co emocional, co psicolóxico. Non lle vou pedir permiso a unha psicóloga e a unha filóloga, vou non dicir. Precisamente porque eu podo permitirme iso. Porque a señora que dixo iso, ao mellor non sabía escribir, nin ler. E, desde logo, non sabía nada de psicoloxía, de apegos, de feridas da infancia, nin de nada. Pero sabía que ás veces pasaban cousas e o seu corpo dicíalle aos pés, non? O seu cerebro dicíalle aos pés: non a levedes ali. Cando alguén che di está a vella morrendo e está aprendendo, ti creas unha imaxe mental. E resulta que ao mellor a túa vella está ganchillando. A miña vella está lendo un libro. E a vella doutra persoa está camiñando, está, que sei eu, sachando na leira, o que sexa. E iso é a túa imaxe simbólica, é o simbolismo que xa trae do inconsciente ao consciente, porque és ti quen debuxa esa vella mentalmente, desde a túa vivencia, desde o que ti entendes que é aprender.